o ritmo perfecto é o que estás facendo ti. Ese é o ritmo perfecto. Despaciño, claro, alto, cerca do micro. Moi ben, estades facendo moi ben. Vale? Entón, temos que estar atentas ás ordes do técnico. O técnico é o que decide, vale? Vamos a poñer a gravar. Silencio total. Nacín joven todo alento, 7 estrelas me agardaban. Era noite lúa clara e atopei a tua mirada. Moi bons días, benvidos, benvidas ao programa Historias para cambiar o mundo. Hoxe, Begoña Camaño, voz, memoria, liberdade. Sí, hoxe ímonos deter nunha voz fundamental da narrativa galega contemporánea, periodista, escritora, activista feminista e narradora dos mitos desde unha mirada nova. A protagonista do espazo Historias para cambiar o mundo este xoves é a escritora celebrada no Día das Letras Galegas 2026, Begoña Caamaño Rascado. Boas tardes. Abrir as orellas é un primeiro paso, fundamental, ademais, para abrir a mente ao mundo. Se cadra, por iso a música é un dos elementos máis propicios á mestizaxe e ao diálogo intercultural. Se cadra por iso, propostas como as que esta fin de semana agroman por toda Galiza teñen tanta aceptación. Se cadra porque son quen de nos facer sentir máis universais. Quen foi Begoña Camaño? Chamádeme como queirades, tanto tempo, de tantas outras como queirades imaginar, hai parte da miña xente. Bego naceu na casa, naceu en outubro do 64, nese momento nos vivíamos no Calvario. O Calvario era naquel momento un barrio en tránsito entre o Vigo urbano e o Vigo rural. Aquí xa vedes o ano 66 en Vigo, no Paseo de Alfonso, porque se ve perfectamente aí a barandilla, está o meu irmán maior, Roberto e Bego, coa nosa avoa, a nai de meu pai. Bueno, aquí meu irmán maior, que en teoría era o protector e tal, é quen a está avisando de que non se achegue, pero ela é a intrépida que efectivamente vai porque ten que ir, o sea, non resiste ninguna tentación, non se acobarda ante nada, ni siquiera diante dunhas galiñas tremendamente agresivas ou perigosas, non? Cando íamos á súa casa, no Calvario, pois xogábamos moito Tito, Bego, Bea e eu, e disfrutábamos moito. E no portal, tamén na rúa. Desa familia, pois, gardo un recordo dos máis fermosos da miña infancia, non? Ríase moito naquela casa, había moita alegría. Hai unha pasaxe de Morgana en Esmelle, na que fala Morgana e di: tiven a sorte de nacer dun pai e dunha nai amantes e que se amaban. E penso que é a mellor descrición deses pais, de Mari e Roberto. Miña nai era unha grandísima lectora. Se sentaba con nós na cama e nos lía poesía, nos lía... Claro, non había calandracas, non había ocos, non había... Había libros, había poesía de adultos, non? E entón eso era o que miña nai nos lía, o sea, adaptaba un pouco, supoño, as lecturas, non? Pois nos leía Rosalía, nos leía a Rubén Darío, aquel poema de Margarita, claro, para nós é como casi patrimonio familiar, non? Margarita é algo moi presente. Entón, Bego atopou ese espazo na literatura. Con 10 anos teña lido os episodios nacionais de Pérez Galdós ou eso, a Ilíada, a Odisea, o sea, libros que non eran para nada Sinuel egipcio, non? O sea, vale, eu leo algo, pero pásame un libro dos 5, non me pases un tostón desos que non me entero de nada e tal. E ela vivíao intensísimamente. Falar de Begoña Caamaño non é para min un exercicio intelectual nin unha homenaxe distante. É algo moito máis persoal. É un recordo que nace da infancia, dos afectos compartidos, das vivencias xuntas, nese territorio difuso onde a familia non sempre ben dada,
senón que tamén se escolle e se construe día a día. Eu tiven o privilexio de ser compañeira de xogos de Begoña cando éramos cativas. Antes de ser a xornalista, a escritora, a activista social e a feminista que tantas persoas admiramos hoxe, Begoña era xa unha nena moi especial. Tiña unha creatividade enorme, unha imaginación desbordante, desas persoas capaces de transformar o cotián nalgo extraordinario. Calquera pequeno detalle convertíase para ela nunha faísca que alumeaba o punto de partida, unha historia que contar, un mundo que inventar, unha realidade que podía ser mirada doutro xeito. Sen sabelo, xa estaba aí a comunicadora, a narradora incansable. Era soñadora, sempre coa mirada un pouco máis lonxe, instalada nese lugar onde as posibilidades aínda non foron recortadas. Os seus soños eran tan grandes que ás veces parecía que camiñaba dentro deles. Hoxe penso que esa capacidade de soñar non era unha fuxida, senón unha forma de compromiso, imaxinar outros futuros para poder construílos. Éramos dúas fedellas sen demasiado interese polas bonecas, nin polos xogos que se supoñía que nos correspondían por idade e por xénero. O que queríamos era ser como aos heróis do cinema. E Begoña especialmente nunca se conformaba con ser a moza da película, nin a compañeira do protagonista. Ela sempre quería ser o herói, sempre. Esa enerxía constante, ese inconformismo, era xa unha forma de activismo, a negativa a quedar calada cando algo non lle cadraba. Con Begoña non se podía xogar sen implicarse de verdade. Cada xogo tiña unha causa, combater unha injustiza, salvar aos máis débiles ou poñerse do lado de quen precisaba a axuda. Nesa necesidade tan súa de tomar partido xa estaba presente a activista social. Aquela especie de xogos dramáticos que compartíamos tiñan algo profundamente serio. Comezaban coa elección da escena e o personaxe. Logo, a organización do espazo, do vestiario, do atrezo, todo se pensaba. Todo se preparaba, aínda que rudimentariamente, pero había un traballo previo. Despois chegaba o momento da posta en escena, e aí facíase a maxia. A palabra dita en voz alta, o relato compartido. Como non ver aí a escritora que tan cedo aprendía a contar historias? A comunicadora estaba xa aí, corpo e voz. Era sensible, cunha intuición enorme para percibir o que outros pasaban por alto. Afectábanlle as emocións alleas, as palabras e tamén os silencios. Cando rifabamos, aos 2 minutos xa estaba desexando facer as paces. Esa sensibilidade que nunca perdeu sería despois unha das súas maiores fortalezas como xornalista, a capacidade de escoitar e de comprender. Era curiosa, sempre facendo preguntas, sempre querendo entender. Nada lle era indiferente. Cada historia abríalle un mundo novo que quería explorar, interpretar e contar. Sen sabelo, xa latexaba nela ese xornalismo que non se conforma coa superficie. Co paso do tempo, fun entendendo o significado profundo daqueles xogos. Moitos anos despois, ao volver ver as fotografías daquelas escenas que representábamos, decateime de que en cada un daqueles tableau vivant xa estaba todo. A activista social, a feminista, a escritora, a xornalista, a comunicadora. Había algo profundamente luminoso na maneira na que miraba o mundo, xa desde cativa. Todo estaba aí, en xerme. Hola. Hola. ¿Qué tal? Moi ben. Sí? Sos de segundo de Sí, bachillerato. bachillerato. Mira, traemos aquí a Beatriz Camaño, mi hermana de Begoña Camaño, letras galegas deste 2026. E nada, pois, bueno, non sei se vos achegachedes aos libros de Begoña, pero non sei, se queres comentarles algo. No, bueno, non sei se os lechedes se van a estar no currículum. No, vale, colledeo con moito cariño. Leede como se alguén os estuvera falando. De verdade, as chicas, importantísimo.
Os chicos tamén, porque tendes que entender, Begoña os fará chegarvos o feminismo de unha maneira moi lóxica e moi sensata, veredes como se axuda a colocarvos, e de curioseando xa, porque se tendes tempo libre estades aí nas redes, buscade cousas que teñan que ver con Bego, buscade, culebreade un pouco, e idevos achegando a quen era, e así cando vos toque ler o libro, vades a decir, hostia, esta sóname, e fíxate, estudiou no meu instituto, e é unha tía normal que, mira tú, de repente... O inicio do ano 76, nos viñamos a vivir aquí, a Colla, a este barrio en construción todavía, unha diferencia abismal de calidade de vida, no? Eu creo, a nosa infancia, eu sinto que rematou cando nos viñamos do Calvario, no? Ali non coñecíamos o perigo, nin o medo, nin nada. O sea, eu son consciente, pero a vez se hai manifestacións ou así non son capaz de ir e manifestarme, entón por esa parte teño un pouco de culpa porque non fago nada para remedialo. A xente non esa idea de receita e non tende a sair a exercer o seu dereito de folga, a manifestarse, tamén porque non se ven identificados, non sente que hai a necesidade de sair a protestar e buscar os dereitos. Pero no caso do feminismo non fai falla ir a manifestación para apoialo. Ti podes, sencillamente, coas túas accións fomentalo. Se ti és feminista, xa estás contribuindo ao feminismo. O que ti podes facer é dentro do teu círculo, dentro dos teus amigos, ou cos teus pais. Cando tú realmente escoitas algo ou ves algo actuar. Sigue sendo. Madre mía, me acordo de cantas asambleas. Mira, que é irmá de Begoña Camaño, que é a gañadora das letras galegas deste ano. E estudiamos aquí. Que estaba contando que había misa na música, na capela. Eran as misas, que antes non había igrexa en fronte, e viñan a misa aquí. Tendes tempos moi complicados, Sí. Os nosos foron difíciles, pero os vosos non están sendo mellores. Están en retroceso, que é o problema, que incluso dá máis tristeza, non? Aquí había... Aquí se cocían cosas moi gordas, Claro, estades malsiños, pero... Exacto, daquela... E liarlo un poquito, ainda que veña mal. Sí, hai que liarla sempre. A min faime moita ilusión estar hoxe aquí, no? Foi unha época moi de despertar tamén, de facerte responsable dos teus actos, de ese crecemento, no? da adolescencia que nos fixo medrar, sí. E, bueno, eu creo que aí nace un pouco, Bego se achega a Erga, eu non sei se chega a militar ou non, que iso o descoñezo, pero sí que se achega, e entón empezan todas as movilizacións, primeiro polos pases pro bus e toda esa tal, lembro cando entrou a policía aquí, e foi tremendo, no? Cargas policiais que chegaron a entrar dentro do instituto e sacudir a todos os rapaces que atopaban polo camiño. Era un momento de moita reivindicación, no? Un momento moi conflictivo socialmente e no que Bego en particular tamén é moi consciente e da que, por suposto, participa. Entón, bueno, esta parroquia ten moito que ver dese activismo que logo Bego leva en todas as facetas da súa vida, que está presente sempre no seu vivir cotidiano. Sí que hai como ese medo a traballar fora un tempo, unha temporada por falta de oportunidades aquí. Ainda falta moito para poder graduarme desta carreira e quedarme tranquila sabendo que vou ter un futuro no traballo no que me formei. Miro moito o ámbito deportivo, é verdad que eu nunca miro a unha muller narrando un partido sendo a propia presentadora do programa, como que non son nunca a cara visible do programa, cando en realidade pois as redaccións están cheas de mulleres, o contido pois a maioría está feito por mulleres. Siga vendo ese punto de no que os homes pois teñen certa igual facilidade, no, para cadar postos máis altos. Considero que o feito de ser muller e ser xornalista faiche unha necesidade de activismo case constante. Isto que facemos nós, bueno, que estamos estudando para facer, é como algo para intentar chegar a máis xente, a toda a xente que podamos. Reivindicando pois os movementos sociais que está vendo e os que vai a ver. Sí, as cousas hai que rompelas e rachalas dende dentro. Eu coñecín a Begoña Camaño, que me resulta moi raro chamarlle Begoña Camaño, porque para min sempre vai ser Bego ou Begoñísima. Coñecína en Vigo, as dúas somos de Vigo, eu creo que no Brán, do 85, e coñecína en Vigo traballando nunha pequena emisora que
que se chamaba Radio Noroeste e que emitía para Vigo e para a comarca. Entramos en servicios informativos e, bueno, era un momento no que na radio non ten nada que ver coa radio de agora, pero pensábamos, é que isto trascende. Entón temos aquí unha responsabilidade e ao mesmo tempo que oportunidade de trasladar algunhas mensaxes que noutro traballo sería moi difícil trasladar. E finais do 87 chamarona para traballar na cadena COPE, foise para servicios informativos da cadena COPE, a min chamaronme para Radio Nacional, fun para Radio Nacional, pero seguíamos mantendo unha relación intensa porque nos víamos todos os días pola mañá nas roldas de prensa, intercambiábamos informacións, non tiñamos esa cousa de ai, non, esta é a miña exclusiva. Non, o sea, tú conseguías unha información e xa chamabas as túas colegas e lle decías, oye, mira o que acabo de conseguir. Necesitamos unha profesión como é o xornalismo que aporte a súa visión crítica, non neutral. Agora xa vemos como todas as redes sociais pois están tendo moitísimo máis peso que o que ten a televisión, as plataformas están gañando a televisión pública. Está levando cada vez máis a problemas de atención. Nesta situación hai que ser moi conscientes de que debemos pensar o que imos publicar. Entón é moi importante sempre ter para respaldarse, para contrastar información, un medio público que máis ou menos sabes que pois está che dicindo gran parte da verdade. Intentar manterse informados para seguir combatindo todos estes axitadores sociales. Para combatir os bulos o que máis necesitas é educación, que a xente este educada, sobre todo nese aspecto para saber e recoñecer cando está lendo un bulo. Esas redes sociales van seguir aí, entonces aí a clave para min é a educación. Eu comentando cos meus amigos sempre como que aprendo máis cousas, máis medios, máis canles. Que ao longo destos 30 anos, ata que faleceu, a min demostroume que tiña uns principios moi sólidos. E cando defendía algo, e ademais ela era moi expresiva, entón defendía con verdadeira vehemencia. Estivo nos servicios informativos, en Radio Noroeste, na COPE e na delegación da Radio Galega en Vigo, que facían conexións cos estudios centrais, entón entrabas cunha crónica de actualidade e despois, cando se trasladou a Compostela, aos estudios centrais, empezou a traballar en informativos, traballou moito en informativos. Cando ven para aquí, para Compostela, porque houve unhas oposicións e sacou a praza aquí, entón incorporarse tamén en informativos e sigue sendo ese mesmo perfil dunha informadora cunha gran curiosidade, cunha gran capacidade de análise, de relacionar elementos e ao mesmo tempo cunha gran formación e coñecemento de contextos internacionais, de política internacional, de economía, quero dicir, moi formada e con moito peso para poder desenvolver un traballo informativo de calquera tipo, non? Ela defendía a súa información. Iso, sobre todo na Radio Galega, trouxolle moitos problemas. Moitos problemas porque ela desde o primeiro momento posicionouse en contra da manipulación informativa. Ela quería uns medios públicos galegos plurais e, sobre todo, que reflexaran a realidade de Galicia, que para iso foron creados e para promocionar o idioma galego, porque os medios públicos foron creados para iso. Entón, nese sentido, ela desde o principio mostrouse moi combativa. Entón, decidiu que lle gustaría facer información cultural. E entón incorporase ao equipo do Diario Cultural no ano 2001. Realmente a formación de Begoña en cultural, ela era unha gran lectora desde nena, estaba ao tanto de todo, e sabía ler moi ben, non digo os libros, sino a realidade, e tamén os libros sabía descifrar moi ben o mundo e o que nos rodea. Eu creo que un dos programas máis importantes de Begoña Caamaño na súa trayectoria radiofónica é o programa Andando a Terra, que fixo en 2010,
que é un programa cultural, pero un programa que se decide a andar as culturas do mundo e coñecer a diversidade do mundo que habitamos, non? Digamos que aí conflúen todas as súas preocupacións, os seus intereses, a súa curiosidade. De alguma maneira, xa nos artigos que fixo nos 90, de alguma maneira xa estaba latente, latexando aí a formulación dese programa que é o seu proxecto realmente máis importante. Boas tardes. Hoxe imos falar dun país que distribúe o seu territorio entre dous continentes. Un país que debe o seu nome a unha lenda, a lenda da Serra da Prata. Un país que é o octavo máis extenso da Terra, que foi lugar de acollida para millóns de cidadáns europeos, que está moi vencellado a Galiza e que ofreceu ao mundo cousas como esta. Si supiera que a un centro de mi alma Falamos, claro, de Argentina. A saber algo máis dun país tan próximo e o tempo tan descoñecido, imos dedicar hoxe as 2 horas de Andando a Terra. Somos Nerea Unzueta na produción, Sur Sobreixo na realización técnica e Begoña Camaño na redacción e presentación. Comezamos. Fixo tamén Club Cultura, que é un programa tamén pois cultural, un pouco de actualidade, de información cultural, e o Expreso de Medianoite, que tamén xuntaba un pouco eses dous aspectos, non? O de Andando a Terra e a información cultural do día a día. Ola, benvidas, benvidos ao Expreso de Medianoite, o tren da Radio Pública Galega, co que realizamos o tránsito a madrugada nunha viaxe pola cultura, o entretemento e a reflexión. O audiovisual e a literatura que reflexiona sobre o seu papel diante dos problemas actuais da sociedade serán, durante a primeira hora do programa deste sábado, as paradas que realizará o noso Expreso. O punto de partida, lembrade, está no voso dial. O destino, tan afastado ou tan próximo como a vos decidades. Non temos límites, todo é parte de nós. Vivíamos na Radio Galega no 16. E nesa época a verdade é que falábamos moito e as conversas con Bego eran infinitas, o sea, podíamos estar no 16 pois ás 9 da noite para tomar un viño e non salíamos dali ata as 12 porque a nosa mesa iba chegando xente que se quedaba. Entón, claro, fixemos aí unha especie de familia que logo pasábamos as fins de semana xuntos, e xuntas, con xente da música, xente da literatura, xente do teatro, xente... Bueno, máis ou menos así da cultura que había naquele momento en Santiago. O curioso e o que nos chegou así un pouco sorpresivamente foi o feito da introspección necesaria para escribir. Foi tamén moi bonito ver que todos os seus ideais e os seus valores se traduciron en 2 obras que a definen perfectamente. Mirando todo con detalle, está todo conectado. Hai elementos en Begoña fascinantes que eu creo que agardo que nas letras se apunten para que logo despois se estude con máis calma, porque ás veces o día das letras non ten sosiego, non dá distancia, non? Pero é importante abrir camiños para que despois a xente os estude. Eu creo que está pendente facer unha lectura de Morgana en profundidade. Está aí a É un libro para ler con lápiz. Cando era unha muller dunha actividade enorme, a pesar de ter pois tamén unha conceptualización teórica de moitas cuestións relacionadas co feminismo, co activismo, coa xustiza social, mas para alén diso, era sobre todo unha muller de acción.
coñecíámonos pois xa de vista, de participar en actividades, en actos de amizades comuns. Ela era moi amiga pois de Pilar García Negro, de Amanda, que eu coñecía, de Ana Romaní, pero despois, co tempo, tivemos unha relación pois moito máis forte a partir da participación na Marcha Mundial das Mulleres no seu inicio. Nunca dicía que non a participar, a estar, a mollarse, sempre que fose pois unha causa xusta nas que ela acreditaba que eran moitas. Ela sempre decía, estou viva gracias á sanidade pública e estudei grazas ao ensino público. Estaba, sobre todo nos últimos tempos, estaba como con un cordón umbilical aí no hospital que tiñamos que ir cada 2x3 cando non era unha sesión de radio, era unha sesión de quimio ou analíticas, ou probas, ou consultas, pois ela sempre o decía. E eu, como acompañei bastantes veces a estas cousas, sempre me decía, Mandiña, que non nos falte nunca a sanidade pública. Bueno, non o decía así. Decía, non podemos consentir que estos cabrones nos quiten a sanidade pública. E sanidade pública universal. Na etapa, polo menos, en que estivo enferma, de maneira moi concreta, como claro, para evitar que todo o mundo lle estivese preguntando a nivel individual e ter que andar contestando, pois facía correos electrónicos moi grandes a un número moi importante de persoas, onde lles decía, hoxe tiven sesión no hospital, o meu pancreator pois está ben, acaba de dicirme o médico que nada, que vou seguir aquí resistindo, dicir, mantíñanos no día a día, non? Até bastante avanzada a enfermidade, conectadas a unha serie de persoas. Ao final, todos acabamos facendo redes, porque era como unha cuestión que todas sabíamos entre nós tamén, que todas estábamos partillando unha información que era moi valiosa, non? De como se ia sentindo ela, se precisaba realmente compañía, se precisaba esa distancia, se como ia levando, non? Pero estamos en momentos tan duros, ¿no?, de regresión, e perdendo conquistas democráticas que pensábamos que nunca se ian tocar. Tamén é certo que non podemos desistir da loita e do activismo. Estaría aí, combativa, como estuvo desde o primeiro día, precisamente na defensa da lingua, na defensa dos medios públicos. Non coñecín moita xente ao longo da miña vida que tivera tan integrado o activismo, non? Bueno, e nós collemos ese legado, non? Sí, claro. Sí, O sea, eu sempre digo, o meu activismo ven por estas mulleres, non? Que nos rodearon e que nos abriron camiño. Temos moitísimos elementos e ferramentas que ela nos foi mostrando. Bueno, polo menos a min que tiña unha visión do feminismo máis distante e que ela me abriu os ollos moitísimo, non? Entón, iso é unha militancia que queda para sempre. Eu creo que o máis voto en falta de Bego é dicir, que diría Bego da ruptura agora do feminismo galego? Que diría Bego pois do que está acontecendo non a nivel internacional? Que diría dos problemas que estamos tendo entre nós nas nosas redes, ela que era tanto de redes? Eu creo que iso é o que máis bota en falta, porque era unha muller que nese sentido de que era moi impetuosa, moi enérxica, pero cunha bagaxe moi grande detrás, moi rapidamente era fácil de que convencese ao grupo para dicir, estades collendo o camiño que é equivocado, cuidado, fixádevos que non estades vendo isto que hai detrás. Tiña unha capacidade de análise moi grande. Eu creo que iso é o que a súa rede de amizade máis dicimos, ui, que nos aconsellaría Bego aquí? Que nos diría, non? Bueno, estaba empezando a ler a Revolta Irmandiña, antes dese lín Un mundo feliz, de Aldous Huxley. Romance ou suspense ou cousas así que están de moda na xuventude. A min gustame moito ler libros de ficción. Historias que poden ocorrer no día a día. Libros de xente que admiro. Libros de fantasía que che producen intriga, con moita suspense. Moita poesía, sobre todo en galego, de desarrollar a poesía e entender o mensaxe que ten os poemas en cada verso e en cada estrofa. Eu sinto que o romance é bastante cliché, pero bueno, hai libros que poden ser de amores, ser moi bons. Nun momento dado, ela explicou que a súa, digamos, a escolla da narrativa, o seu camiño cara a ficción, obedecía tamén a necesidade de sentirse máis libre, non?
porque o xornalismo, especialmente a información en radio, pois ten un espazo moi determinado, moi acotado en canto a pouco tempo, frases claras, en fin, unha maneira de escribir moi directa, e ela pois necesitaba a liberdade da ficción. Pero de algunha maneira eu sempre relaciono a súa obra narrativa co xornalismo, porque hai unha constante en Begoña que tanto no xornalismo como na narrativa que é partir sempre da pregunta. Non sei, foi como unha grandísima sorpresa, logo vas hacia atrás, efectivamente, empezas de pequena nas historias todas que ela nos inventaba, nos xogos todos que ela, nos mundos dos que ela nos facía participar, e logo na súa traxectoria como activista, no seu, claro, coñecemento da lingua e utilización da lingua na súa profesión, e entón vas atando os cabos e dices, pois claro, pois aquí estaba, pois efectivamente tiña que ser, o sea, o camiño levouna a isto, tiña que ser. Desde o principio, eu sempre lle dixen, mira, o teu, a ver, está moi ben, a radio e escribir, ou escribir nun xornal, todo o que te queiras, pero tens que facer algo distinto, porque tú eres moi creativa. Teñolle escoitado comentarios do tipo, pois escribín cando tiña algo que escribir. Nace no 64, sí, xeracionalmente sería doado de situala, pero publicou a súa primeira novela en 2009. Entón, hai aí un desaxuste, non? Se nos atemos propiamente a cuestións xeracionais. A min resultame máis fácil situala nun grupo, non? Nunha liña de narradoras que escribiron conscientemente desde o xénero, que escribiron narrativa, non? E que reescribiron tamén desde aí, que reinterpretaron figuras históricas, figuras literarias, que miraron a realidade desde aí, non? Algo que na poesía se fixera xa na década anterior, non? Na década dos 90, pero que na narrativa, digamos que había menos mostras nesa liña. Penso que os mitos son como mentiras ou crenzas de cultura ou religión. Gústame as historias fantásticas, tamén é un pouco iso, é como unha historia que o mellor ten algúns datos que son reais, pero máis ou menos son todos fantásticos. É verdade que se me contan unha historia interésame porque como un conto. A min os mitos personalmente encántame todo o que teña que ver con criaturas mitolóxicas, sobre todo as nórdicas, é o que máis me gusta, máis que as historias reais. E ao final toda a cultura podes ver referencias a estes mitos, porque na cultura occidental pois baseámonos moitísimo nesa na cultura clásica tanto grega como romana. Nas dúas novelas que escribiu Begoña Camaño, en Circe ou O pracer do azul e en Morgana en Esmelle, levou a cabo un exercicio de reescritura de mitos desde unha óptica persoal e desde unha óptica feminista. E de mitos, ademais, ou de ciclos, ou de relatos míticos, metarrelatos, ou como lle queiramos chamar, que tiñan un gran peso na literatura, e un deles en concreto na literatura galega. Cando publicou Circe, a ver, todo o mundo quedou moi sorprendido do contido, pero sobre todo eu destacaría tamén o traballo lingüístico que fixo, que é impresionante. Pero a min non me sorprendeu moito que Bego irrumpira no panorama literario con unha pedazo obra, porque, bueno, estaba feita a que fixera cousas magníficas, porque era moi perfeccionista, moi puntillosa, moi traballadora. É moi importante para min, considero que o amor é como unha base social de todo, é moi importante para todo. O amor polas demais persoas, o amor coas amizades, o amor propio, moi importante tamén. O amor, o arte, o amor á ciencia, o amor ao coñecemento, o amor a todo. Para min é amor, ti vives para amar. Creo que, por exemplo, a nosa idade é unha idade na que experimentas, na que comezas a ver as posibilidades de relacións que tes cos teus amigos, as relacións de parella. Está feita esa distinción entre un amor, esa amizade, e un amor cunha parella, pero penso que ven ser máis ou menos o mesmo.
pode ser incluso máis importante unha relación de amizade ou as relaciones familiares que ese amor perfecto que se busca hoxe en día. A base é a mesma, non? Esa relación de amizade ou que sea está basada no amor, que o dar sen querer recibir. E hai que ter todos os tipos de amores ao mesmo nivel. E que os amigos, aínda que vayan ou se queden, marcan etapas e é bastante bonito para min. Creo que é importante para construir a sociedade actual porque sen eles sería imposible. Por non decir que casi o que máis importante na vida, por debaixo da familia, evidentemente. Tras a marcha de Ulises á guerra de Troya, Penélope agarda en Ítaca o seu regreso. Ao cabo de 11 anos, recibe unha carta de Circe, onde a deusa lle explica que Ulises está na illa de Ea e que son amantes. Comeza así unha relación epistolar entre Penélope e Circe, na que se sinceran e abren os seus corazóns. Coas vosas cartas e a vosa innata sinceridade, convertestes a xa de seu para min satisfactoria ausencia de Ulises nun tempo de completa serenidade e calma. Por primeira vez en moitos anos, puiden gozar da contemplación do mar sen temor a que a sombra do barco de Ulises se debuxase no horizonte. Grazas, señora, por me devolver o mar. A vos, debo vos recuperar o prazer polo azul, pola beleza dos solpores e polo rumor de balante das ondas ao morreren nas areas de Ítaca. Un rumor que pasou de me semellar o alento de Ulises nos meus ouvidos a ser a rolo dos meus sonos. Credes que para un espírito sempre en fuxida como o meu, foi este acougo un agasallo pequeno? Miña amiga, miña confidente, miña guía. Foi grazas a vos que me atrevín a nomear aquilo que levaba tantos anos atormentándome. Poñerlle nome, conseguir narralo, permitiume trousar boa parte do veleno que Ulises introducira na miña alma. Un día recibín unha chamada que Víctor, mira, teño aquí un original, quería que o leras. E efectivamente envioume o original, que era o original de Circe, o prazer do azul. Eu lino, lembro que empecé un sábado e xa non o deixei hasta o domingo. E o primeiro que se me ocurriu foi falar con miña amiga Susana Arboleda, que era catedrática de clásicas e ademais especialista, que fixera varios traballos de investigación sobre o mundo mediterráneo, sobre a cultura mecénica, a cultura homérica, etc. Un pouco dicir, mira, bótalle unha ollada a isto, porque claro, era unha manipulación histórica. Como especialista, non, por ter feito a tese en Homero e en concreto na Odisea, cando chega ás miñas mans alguna revitalización, digamos, dos poemas homéricos, teño como sentimentos encontrados, non? Porque por un lado paréceme moi ben que se revitalicen, non? Porque é un xeito de que chegue a sociedade e que siga viva despois de casi 3 milenios, pero por outro lado ás veces as interpretacións son moi libres. Pero he de recoñecer que a partir de, xa no primeiro capítulo, a pesar desa prevención que eu levaba, enseguida baixei as barreiras e empecé a disfrutar moitísimo da súa lectura. Bueno, o papel do editor sempre matizas algunha cousa, pero moi pouca, porque ademais ela escribía un galego moi culto e un galego moi consciente, mesmo as imaxes literarias, as referencias metafóricas, todo está moi estudiado, non? É dicir, era unha historia escrita por unha escritora madura que quería facer literatura. Begoña tiña un coñecemento enorme de Homero e dos poemas homéricos. Hai varios aspectos nos que se demostra, non, este coñecemento. O sea, por un lado, ela é moi respectuosa co vocabulario, pero ela utiliza unha linguaxe arcaica que se entende perfectamente, é dicir, que non costa, que é fluida, que non costa nada, non? Entón, iso é o primeiro. Despois, que as mulleres, nese momento, tiñan maior capacidade de decisión do que terán despois as mulleres gregas, non? Na época clásica, na época da polis. E entón iso tamén é bonito, non? Que manifeste certa
certa capacidade de actuación por parte das mulleres desvinculada do xénero masculino, tamén eu creo que é unha visión que non adoita ser a visión que se fai dos poemas homéricos e que está aí no seu texto. Tiñades razón, mestra miña. No mesmo momento en que vos escribía, sentía a verdade lavar cal bálsamo a ferida tan enquistada. Sen vos non acharía nunca o valor para o facer. Non tería sequera ante quen facelo. Así que non vos torturedes máis, nobre deusa. Non só non tedes responsabilidade ningunha na culpa, senón que sodes parte da miña curación. E despois, a historia que escribe é preciosísima, non? O sea, esa relación que se establece entre Circe e Penélope, non? Que ninguna das dúas realmente quere a Odiseo, non? O sea, que lle din ti lévao e non que se quede aí, non? Sobre o poder, non é que haxa menos ou máis poder, pero lóxicamente eu non teño o mesmo poder que un profesor. Un profesor pode poñerme un parte e eu non. Hai xerarquías en todos os ámbitos da vida. Na túa casa os teus pais mandan máis que ti. É moi importante que haya como unhas xerarquías pero controladas, senón estaríamos todos pelexándonos e non habería orde. Respetar a opinión das persoas que están por debaixo, non quitarlle valor ás opinións dos demais. Está claro que como pille unha persoa máis débil mentalmente, sentimentalmente, pode facerlle moito dano. A decisión que ten a cada persoa, respetalo, tener dereito a tener unha opinión. Cada persoa pode facer o que queira sen ser xuzgada, sen ser etiquetada. Sí que se avanzou bastante, conseguiron mulleres e homes tamén avanzar neste aspecto, pero é certo que hai poucas mulleres que están en altos cargos ou cargos importantes. Siempre hubo esa diferencia, algo que hai que cambiar, pero sí que nos cargos máis importantes predominan os homes. É o momento non de cambiar as regras, senón de mudar o xogo, de mudar o mundo. De cambios profundos e estruturais e tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Moito gracias. Unha personaxe silenciada, unha personaxe que, dependendo do século e do momento, das convinzas, era boa ou era mala, pero sempre como secundaria, apoiando ou en contra de, ao servicio de, favorecendo os plans de Merlín ou desbaratando os plans de Merlín, pero nunca con entidade propia, non? Nunca soupemos o que Morgana pensaba. O outro mito é o que chamamos a materia de Bretaña, a materia artúrica, a figura de Merlín, de Xenebra, de Viviana, de Morgana. Bueno, é un mito que na literatura galega tivo moito peso, porque había unha necesidade de afianzar, de buscar mitos propios, e que Begoña Camaño reelabora dunha maneira moi orixinal, feminista e tamén desde o punto de vista político. Desde Viviana, non, que representa a posibilidade dunha nova forma de goberno, dunha forma máis igualitaria, máis horizontal, non, de gobernar. O propio personaxe de Xenebra, tamén utilizado, non, finalmente reinterpretado, e, por suposto, o personaxe de Morgana, que aparece no comezo da novela como unha nena, non? Unha nena vítima dunha situación política, dunha estrutura familiar que ao tempo é política tamén, e que se vai construindo, non? E reconstruindo até chegar a cadar a súa propia voz, non? No final da novela, Morgana acaba contando a historia da que ela é
protagonista, non? A historia que contaron por ela, moitas veces, e a historia tamén da que é vítima. O meu nome é Morgana. Morgana de Cornualles. Morgana de Tintaxel. Morgana de Avalon. Morgana de Camelot. Morgana, filla de Garloa. A irmá do rei. A sabia. A druida. A meiga. A fada. A bruxa. A puta. As silenciadas son personaxes maravillosas, porque son personaxes que te permiten inventar todo. Como non tuveron voz, como nunca falaron, calquera voz é posible. Reivindicando a súa condición de muller e de excluída, non? Morgana, eu creo que somos todas, como Xenebra tamén somos todas, non? E todas somos as fadas, as bruxas, as putas, todas temos en nós esa pluralidade. Chamádeme como queirades, tanto ten. Son todas e non son ningunha. Que en cada unha desas Morganas e de tantas outras como poidades imaginar hai parte da miña esencia. Pero eu son máis. Moito máis do que asuma o seu conxunto. Eu son Morgana e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz. A única historia en que me vexo e en que me recoñezo, por máis que haxa quen lembre de outro modo os feitos. É un pouco tamén esa dialéctica constante sobre as formas de exercer o poder. Queremos o poder, queremos cambiar o mundo, que estamos dispostos a sacrificar de nós mesmos, dos nosos ideais, para cambiar ese mundo, ou non, ou que estamos dispostos a permitir que se produzca ao noso lado e nos mirar para outro ao fin de preservar a nosa pureza. E sobre todo, a mí me apetecía moito reflexionar sobre as culpas, sobre eu parto do convencimento de que ninguén somos absolutamente inocentes. Pois este é un libro contra os danos colaterais, quero dicir, para que asumamos que os danos colaterais teñen nome e apelidos e que son responsabilidade nosa. Unha das cuestións máis orixinais desta reelaboración da materia artúrica que fai Begoña Camaño é filtrar parte desa narrativa a través dunha voz que lle era moi querida e pola que confesou sempre devoción, que era Cunqueiro. A literatura son vasos comunicantes e todo está relacionado con todo. Un libro é o resultado de todos os libros que se escribiron antes, que liches e que non leches, porque ás veces os libros chegan a ti aínda que non os leas, porque chega ao mundo a través de outros libros. Entón, ese universo da literatura que se alimenta da propia literatura ao longo da historia, pois está aquí. E eu creo que eso é a verdadeira literatura universal. Unha das voces que se escoita, que se lee en Morgana en Esmelle é a de Felipe de Amancia, do paxe de Merlín en Miranda. A novela comeza precisamente coas memorias de Felipe de Amancia recreando a súa voz a partir da voz de Cunqueiro. Agora que o meu señor Merlín dorme plácido ao carón da súa ciencia e dos seus 7 saberes, e cando aínda manteño nidias as lembranzas, se cadra o momento de que fale por fin do acontecido hai xa tanto tempo en Miranda e do que sempre se me prohibiu falar. Reconstrúe, non, a figura de Merlín, o seu papel, o seu pasado, desde un punto de vista feminista por unha banda e político por outra, porque ao final o que está falando é de maneiras de estar políticamente no mundo, non? E está falando de algo moi actual a partir de unha materia antiga, non? Non son mellor que Viviana nin que Merlín. Iso comprendino aquí, en Miranda. Por iso agora que estou tamén eu empapada pola poalla, podo marchar. Non paga pena alongar a miña estadía en Miranda. Vin na procura de motivos, tentando coñecer as razóns. Agora marcho, porque sei que 1000 motivos non fan unha razón, e que 1000 razóns, aínda que poderosas, non dan o dereito.
o dereito. Eu non o tiña, tampouco Merlín. Marchar, pois, mover os meus osos reumáticos de culpa e deixar que Merlín conviva tamén coa súa lumbalxa das entrañas. Marchar. Quizáis a Tintaxel, se cadra a Avalon, ou tal vez visitar en Elsinor o meu primo Don Hamlet. Que máis ten? Todas elas paisaxes desoladas. Morgana continuaba a historia e foi cando empezamos a falar da triloxía. Ela tiña a idea de facer unha triloxía onde fose o mundo clásico, o mundo artúrico e despois o mundo oriental inspirado nas Mil e unha noites, que é, no seu caso, Xerezade, non? A historia de Xerezade seducía moito polo que tiña da utilización do relato, é dicir, a capacidade de contar historias e seducir polas historias, non? Pero esta parte xa quedou sen facer. É verdade que ela falou en algún momento con algunhas persoas sobre ese terceiro ciclo, non, que pecharía tal vez a reescritura mitolóxica, pero non hai páxinas escritas sobre Xerezade. Ven aquí, achégate. Ven aquí, achégate. Ven aquí, achégate. ¿Qué quieres que te conte? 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 Ven aquí, achégate. Ven aquí, achégate. ¿Qué quieres que te conte? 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 Que queres que che conte? Nos últimos meses da vida de Begoña envioume un texto para un libro colectivo que estaba a preparar. Era un libro sobre como as viaxes influen ou que papel teñen as viaxes na construción dunha voz. Ese era o meu traballo, dun libro colectivo. E entón eu pedinlle a ela unha colaboración. Penso que foi bonito e triste, pero bonito porque escribiu, non? Porque aceptou o reto nun momento, entendo que difícil da súa vida, pero tamén porque posiblemente fosen os últimos textos publicados por ela, non? Boas tardes, benvidos ao Club de Lectura. Hoxe temos o libro de Begoña Caamaño, Circe ou o pracer do azul. Ata que punto cambia a vosa visión de Circe Penélope despois de ler a novela? Totalmente, porque danos outra perspectiva. E claro, é unha perspectiva que ata o momento de ler a novela non ves, non a tes en conta. Sí, e cambia tamén a perspectiva do héroe, non? De esa imaxe que tes de héroe clásico, valente, aventureiro, arriscado. É interesante a intertextualidade que ten Begoña, por exemplo, con Xoana Torres, no? De tamén navegar. Que é iso, no? Que falamos da pasividade fronte á muller activa, no? Que para min pareceme que é superactual por iso, no? Cando falamos de referentes agora para as rapazas e todo iso. Ahora sí, non no? sei, É un momento, no? pero voume atrever, non? Claro. Creedes que as personaxes son realmente libres na obra? Que vos xuxire o pracer do azul? O legado fundamental de Bego, para min, é o pensamento consciente e a vida coherente. Creo que o alucinante é o fácil que a ela lle resultaba ver o mundo de unha maneira clara. Ver a desigualdade, entender a desigualdade inmediatamente, o sea, ser permeable. Tiña o sortilexio, a maxia, de posicionarse no lugar correcto das cousas. Eu creo que, sobre todo, a súa chega é intentar mostrarlle ás xeracións máis novas que non vale o silencio, que hai que falar e que hai que dar esa voz ás mulleres. E a idea potentísima de que temos a capacidade de escribir a nosa propia historia. Creo que vaya que ela fixo literatura, en mayúsculas. Eu son unha muller feminista, e cando digo feminista, falo dunha cosmovisión do mundo. Os mitos son aquelo que se nace e se transmite para dicirnos como que temos que ser, como individuos e tamén como sociedades. Entón, crear sociedades novas supón derrubar vellos mitos e construir, ou non, mitos novos. A vontade das mulleres de chegar a un momento dado preguntarse polo seu papel e por que foron relegadas ao que son é o xermolo do feminismo.